Este domingo disputarase en Augas de Ribeira a travesía nado Illa de Rúa. Nesta sexta edición, a proba está xa consolidada como un referente do deporte, sendo a única destas características que figura no calendario da Federación Galega de Natación. Posiciona a Ribeira no mapa deportivo náutico tamén do noso país. Unha travesía que se fai tamén en colaboración co Concello de Ribeira e tamén grazas á achega que fan grandes, medianas e pequenas empresas do noso municipio que se interesan por axudar na loita contra o cancro. Ao redor de 150 nadadores tomarán a saída dende a Illa de Rúa ás 11:30 da mañá para completar unha distancia de case 4,5 km. A hora de embarque para invitacións vai a ser ás 10:45, para as 11 embarcar os 140 nadadores e poder sair como máximo ás 11:30 que estemos xa na Illa de Rúa e proceder ao inicio desta travesía de 4,4 km ata o Club Náutico, onde teremos tamén un dispositivo de recibimento para eles. Vexo que hai un nivel alto de participación e de xente, vos nadadores de alto nivel, non? E, polo tanto, nós encantados de estar aquí, de colaborar. O remate da proba terá lugar a entrega de premios, unha maqueta do faro de Rúa elaborada por Abraham Benítez. A xornada rematará cunha paellada cedida por Mariscos e Pescados Bomar. Dende a organización quixeron agradecer a colaboración das numerosas empresas que se suman a esta competición, coa que agardan recadar preto de 7.000 euros.